Ola, unha semana máis con todos vostedes no Fío do Retrato, que hoxe nos convoca nun fogar no que habitan demos e trasnos, pedras máxicas, mollos de palla e versos, moitos versos. Que isto non morrera, que seguira vivo, e que ese ruxir do vento, e os ríos, os árbores, os penedos, ruxe, ruxe, fío vento, no río da Pontalbar. Coa néboa garimosa, velliños e xente moza, os corazóns fan vibrar. Os rincóns da alma que hoxe imos descubrir son as estancias íntimas dun poeta e músico insólito e popular, Xosé Santiso, o trovador de Trasellas. Isto que teño aquí é o acordeón de Santiso, co que ameniza noite tras noite a amigos e clientes que se achegan á taberna en Sebre de Luou. Pero máis que unha taberna eu diría que é unha casa aberta, por iso se chama o fogar de Santiso, porque ali, no seu fogar, o carón do lume recibe a todas aquelas persoas que chegan coas portas e os corazóns abertos. E tanto é así que o noso retratista, Anxo Cavado, xa está con el, tirando do fío, falando. Imos ver. Xosé Santiso, un home, un instrumento, música e conciencia. Hai homes que sentan a escoitar o mundo, e nese escoitar pasan a vida, maravillados pola explosión de signos que nos circunda, sen poderen deixar nunca de percibir, pase o que pase. Xente que se entrega por completo a unha guitarra, a un piano, e aí, nesas cordas que reclaman ser percorridas unha e outra vez, intúen o significado oculto do mundo e da existencia. Persoas aqueixadas de melomanía e para as que un instrumento se converte na mellor das compañas posibles. Son estes individuos tamén dados á poesía, como se nela encontrasen a prolongación da música, agora co engadido dun significado menos esvaecente e, como non, tamén sabios coñecedores dos praceres da viaxe. Xosé Santiso é un deses soñadores, dispostos a entregarlle a tarde a unha canción, a vida a unha melodía, a noite a unha ponte sobre un río, mentre soa na memoria o eco dun poema que semella estar escrito para ese preciso instante. No seu rostro vai impresa esta condición, e hai algo na brancura da súa pel, no seu xeito de mirar a través dunhas lentes levemente escurecidas, que nos sitúa perante un home fascinado polo oído, pola música e a palabra, que hoxe comparte con Anxo Cavada e connosco. Entón, Xosé, cando chegamos a este mundo, a esta vida, cales son os primeiros recordos? Cando abre os ollos, a primeira consciencia que ten de estar aquí, ten algún recordo así de cando chegou a esta vida? O vento. O vento? O vento e a choiva. Porque se xuntaban, e cando un ia pa cama, que a veces non había nin patacas. Entón, que pasaba? Pelexámonos polas patacas. E ibas pa cama, entón, facías o ruxido o estómago. E que pasaba? Pois ibas pa cama e alá xa tarde o vento zoaba e a choiva, entón dábame sono e arrolaba. E para mí era algo moi feliz, non? Pois eu teño moito agarimo ao vento cando sinto, non? Lembro o vento, só o vento na beiriña do meu lar. Chore soño no meu leito cando vento vendaval.
Elévame timo o vento a esa vela corredoira, mol polo feito da choiva que soñei na mocedade, e o canto dos paxariños que creen na liberdade. E como son entón os primeiros recordos así da vila, desta vila e dos seus pais e o ambiente que recorda daquela? Non ter nin patacas. Pero o que sí despois queda aquela infancia de meu pai, que era unha persoa polifacética, que sabía facer de todo, e como non lle gustaba traballar na terra, pero miña nai impuxaba e tiña que ir á terra, e era o que vivíamos. Pero bueno, esa infancia de meu pai, onde el facían os trompos, bicicletas de madeira, un montón de cousas, nos tínhamos esa ilusión para conseguir outra cousa. Foise, meu pai era, miña nai era outra cousa, miña nai era unha persoa moito máis pragmática, moito máis sistemática, ela era un mundo diferente, que era moi boa para eso, non? Meu pai pasaba. Tiñas o teu pai na casa e de repente empezas a aprender a tocar os instrumentos musicais. Bueno, o que meu pai, éramos 3 irmáns, homes, e eu era o máis vello. Entón, colleu a min aprendemos a tocar a gaita e nos muiños. Meu pai era técnico en muiños tamén, arranxaba os muiños e tal. Entón íbamos, el penicaba no tambor, ou sea, no tambor, perdón, no queixón do muiño, e eu tocaba o punteiro. E despois colleu a aprender ao meu irmán, un Modesto, que me seguía a min, a tocar o tambor, e como non había cartos, unha peneira, meteulle un coiro e funcionaba. E a meu irmán Antonio, que era o máis novo, o bombo, unha bañeira. Bueno, facíamos un percorrido na eira ata onde nos mandaba. Empezamos a tocar nas regueifas, sobre todo en Lampai, non máis tocábamos, Lampai e Carcacía. Íamos tocar as regueifas e os casamentos. Dábamos de comer e pasábamos en pompa e cobrábamos 5 pesos por actuación. Eu tocaba o saxón, pero tocaba o saxón do fillo, porque miña nai non quería comprar un saxón porque había que vender unha vaca. Entón, seguín tocando, pois, no saxón do fillo. Pero despois, cando vin que había tal, quixen estudar piano. E fun ca idea de que o cura me deixara. E fun facer unha prueba ao piano, e acordo me dixo Santiso, que notas está? Si don Manuel esta é fa sostenido, vale, aprobado. Bien, e agora, quen me vai a aprender a tocar o piano? E ali estudiei 6 anos piano, pero dedicábame a cantar entierros e misa e tal. E como foi entón a experiencia de ter que marchar para fora? Saliches de aquí e fuches para... Cal é o primeiro destino que buscaches fora? Foi en Zurich, Suiza. Sí. Ali entrei nunha escola de Zurich, de alemán, que estudiaba francés e alemán, estudei francés e alemán, e despois, os 2 anos, marchei para Alemania. O sea, mellorei o alemán, pensei sobre todo o acento, que ali fala o acento é suizo, e despois de en Alemania estudei inglés, despois de Alemania marchei para Inglaterra. E de Inglaterra volvín de novo a Alemania. Unha vez estaba tocando o piano no hotel que traballaba, o Hotel Bad Schagen, non do restaurante, e vi uns pianos tan bons, e puxeme a tocar. E un alemán chivouse ao xefe e chamaron a oficina e díxome: señor Santiso, ¿quieren Sie Klavier spielen? Yo, sí. Bueno, pues usted ha contratado aquí para tocar, para trabajar de portero, pero no para tocar el piano, que sea la última. Entón aí taparonche un pouco o futuro profesional como músico. Nada. Pero despois xurdeume tamén a febre de vir para aquí de voltar para aquí para a terra. Tiraba xa terra? Tiraba xa. Cando escribía algún poema e tal, víame no Río Ulla ou víame no Tambre ou víame tal, entonces dixe non quero estar máis aquí. Veches que querías voltar para cá e como fora, non? Porque algo me faltaba, fallaba, había un baleiro na mente, no corazón, decía, me falta aquí algo, cando chega lá xa nadie me coñece. Ainda sendo un rapaciño, saín da casa do meu pai, ainda sendo un rapaciño, tiven que ser emigrado.
deixando os vos de meus pais e a meus irmáns chorando. Non puiden decir adeus, pensando poder voltar ao sentir na corredoira o cadeliño ladrar. Ao galo do galiñeiro díxenlle coa voz baixiña: se non sinto teu cantar, teño que voltar a xiña. Mira, e como foi aquelo de non querías topar moza fora, querías unha moza do país, entón, non... Bueno, tive mozas tamén de varios países, pero sí. como a galeguiña non me viña ninguna. Era distinto temperamento, distinta cultura. Era xente máis sistemática, máis reponente. Ti tuveras unha relación cunha moza toledana e logo resulta que saleu unha nena. Tuvera unha nena, no? Que non a chegaras a coñecer. Non. E aos 20 anos apareceche unha carta dela, non? Exactamente. Na carta decía: no tengo que decirte quen soy, tengo 20 años y por las cosas que fuera no he conocido nunca a mi padre. Te preguntarás por qué a cabo de tantos años me he decidido escribirte ahora. Es un riesgo que estoy corriendo, pues estoy escribiendo a una persona que lo he visto nunca perdido con sus pensamientos. Me gustaría llamarte padre y no me sale esa palabra. A raíz de esto, llámame por teléfono y dime: mira, tú quieres venir a verme, ¿verdad? Dice: sí, Rosy, pero no puedo. Pues yo iré a verte. Vino ella. Entonces levámosla a Rianxo, en Rianxo, recordando aquel tiempo nos abrazamos con este poema: aquí mi vida junto al mar, cuántas veces por ti he venido a llorar, cuando entre nosotros dos había una distancia abismal. Ello ha sido un sueño azul que haremos realidad, dándonos un fuerte abrazo sin separarnos jamás. Cales son os teus escritores que che influenciaron? Non sei, contame un pouco por que esa pasión pola literatura e quen te tirou dela. Eu penso que isto, en principio, foi meu pai. Meu pai era unha persoa que... porque non, me gusta crear, eu son creativo, non? Entón, meu pai era unha persoa con unha gran paixón por Rosalía e a Castelao. Entonces, baixo os seus poucos coñecementos, sabía moito o que decía. E penso que eso me influenciou en principio. Logo despois foi, sobre todo, a emigración, que me motivou máis. Tamén terás poemas ou reflexións sobre os teus seres queridos, a tua dona, a tua compañeira, a tua filla. Sí, sí. Que é o amor para ti? Sin complicacións. Penso que o amor é algo que ten que sentirse moi profundamente, pero que ten que afastarse tamén do que o consumismo, o interese. Para min eso sobra. Tens algún poema a tua muller, así? Ou algunha frase? Sí. Se me queres, sígueme, aínda que non me entendas. Cada quen ten na súa historia íntima feridas, pesares, froito das batallas da vida, pero parece que ao falalas as feridas curan, verdade? Pois na conversa que mantiveron, longa conversa que mantiveron Santiso e Anxo Cabada no fogar do Santiso, foi como un bálsamo, como unha pócima doce para deixarse ir, para alonxar nubes e incertidumes. A vida de Santiso non foi doada, como tantas outras, dirán vostedes, pero el, polo menos, ten a dignidade de amosarse tal e como é ante nós. Cos anos, Xosé Santiso construiu o seu propio fogar, o Fogar do Santiso, un refuxio no que ir reunindo todos os tesouros encontrados, todos os seus saberes, e desde aí regalarlle aos visitantes a ledicia de gorentar os mellores froitos do país, revelando os segredos dunha cociña tradicional que encontrou nel un dos máis ferventes defensores. O hedonismo e o prazer da existencia viñeron lembrarnos a todos que hai outras formas de vivir, lonxe das presas, dos ruídos, da veloz fuxida cara a ningures.
Canto tempo ten que falar un piano para que sexamos sabedores da súa peculiar mensaxe? Canto tempo habemos de oír o acordeón para estarmos en condicións de contar o que se nos di? Canto tempo unha guitarra? Con certeza, só a eternidade nos permitiría percibir as innumerables linguaxes da música e o infinito da súa expresión. Xosé Santiso xa está nesa eternidade, leva nela moito tempo, nese tempo detido, como no retrato de Anxo Cavada, que só pode brotar da dignidade e da sensibilidade. Mira, e entón, agora, falando deste sitio que estás a construir aquí do fogar de Santiso, como saleu a idea de construir este mundo teu? Era algo que me faltaba, que onde máis me dei conta foi estando fora. Algo que me faltaba, que isto non morrera, que seguira vivo, e que ese roxir do vento, os ríos, os árbores, os penedos, todo ese mundo, pois non morrera, non? Como vías o ambiente social na época que empezache a construir isto? E algunos decían que o Santiso está tolo, pero si hai un montón de silvas. Entón decían, este é un fracaso, pero decían, cada un que me decía que era un fracaso decía éxito, apuntaba positivo. Este un momento que a xente viña solamente por curiosidade, decir, este tío está tolo, que é o que ten aquí? Bueno, eso a mí axudaba moitísimo a decir, isto non entenden todos, entón isto ten que ser éxito, efectivamente. Eu quería máis que nada ter este sitio onde poder sentarme, pensar, soñar nunha esquina, e 4 amigos que viñeron, os meus alumnos que tiña de inglés se me chegaban. Toda a ilusión que puxache na tua vida en crear todo este mundo, como podes definir este espacio? Este era un lugar, ese fogar, por a palabra fogar, que é a filosofía de moitas cousas, de casa, de terra, Entón, pois, aí foi onde eu inspirei. Dixen, vou facer un sitio, que é un sitio onde realmente poidan estar a xente de todas as edades, que non haxa privilexios para nadie, e que sean libres. E así foi como eu empecé a pensar e tratar de interrelacionar todo que facía co pasado, excepto innovacións que se fixeron sobre tecnolóxicas que se fixeron, que bueno, foi unha ben o fillo quen fixe as cosas novas, por exemplo, ordenadores, todas moitas cousas, que fixe moito traballo aquí interesante, que iso é tamén digno de valorar para que continue este. É curioso que a xente nova é a que máis participa, e a que máis entende a mensaxe. Os máis maiores en esta, bueno, depende de maiores, hai xente maravillosa, xente culta que ven é sensible, pero hai outros que pasan, só pensan en comer, vale, é interesante tamén. Tiñas entón para rematar ese orgullo que ti sempre defendiches de galego? O galego foi sempre, non foi xa dende que morreu Franco, se foi antes de Franco, moito antes. Xa meu pai me falaba do hino galego, xa cantaba o hino galego, e non cantaba a ninguén máis que nos sitios oficiais, pero contrarios ao réxime. Se eu me gustaba, e sabía cantar o hino galego, incluso a segunda parte. Identificaste coa terra galega no sentido máis amplio? Claro. Que é ser galego para ti? Bueno, ser unha persoa traballadora, sensible, pensadora, e que xunto coa maravillosa arquitectura que do seu alrededor, é dicir que a Galicia, as montañas, os ríos, para min os muiños, todo esa fusión para min é a vida. O ser galego
é un grande privilexio. Ainda que o seu pasado fora triste, escuro, quédanos a esperanza de arranxar con desexo o futuro, aínda que as ondas do mar fagan naufragar as lanchas dos valentes mariñeiros e o vento forte arrinca as árbores e destrúa os penedos. Os galegos na nosa terra estamos firmes e ledos. Moito choro, moito penso, cando os nenos probes choran sen amor e sen sustento. Cando na súa casiña chove e entra o forte vento, leva as tillas do tellado. Do que estaba namorado, moito choro, moito penso, eu son galego. Cando ven a xente ao fogar de Santiso, a que ven? Ven, pois, a sentirse libre, poder cantar, poder bailar, poder gritar tamén, que aquí nadie lle proíbe. A berrar tamén? A berrar, emborracharse e a escoitar a queimada. Aquí tamén faz un pouco un facho cultural, non? É un sitio que no teu compromiso coa terra organizas aquí conferencias ou recuperas tradicións do campo, como é a malla, non? Sí, tamén, por exemplo, os produtos ecolóxicos, que o fillo que ten que leva son moi ben levados, as fincas están abonadas ecolóxicamente, os produtos igual. E despois o que falábamos tamén das festas culturais, forma parte que é o palleiro, o sea, a malla e o palleiro fusionamos, e logo despois o 1º de maio, que facemos tamén o lavado ecolóxico, lavan as mulleres e damos un regaliño con cinza e limón, como facía Cleopatra e Aristóteles, e logo despois de aí parten outras festas como a recolleita do millo, a esfollada do millo, que tamén facemos outra festa, e o entroido. O sea que son todas as tradicións que enganchan un pouco con esas cousas que se van perdendo da cultura galega, non? Aquí sigue encendido un pouco... Tratamos de que non se quede en nada, que siga. Vinde velliños e mozos ao palleiro do meu pai, queremos lembrar a historia dos tombos e brincadeiras, vellos mozos nenas ledas, que tanto nos fan soñar. Vinde meniños tamén, que o futuro está chorando, pérdese as tradicións, onde están os corazóns, por elas temos que seguir loitando. Xa temos as túas memorias nos poemas todas repartidas por todo o fogar de Santiso, pero eso queres concretalo nun libro, non? Sí. Como lle vas chamar as memorias? Un camiño cara ao destiño. E que ven sendo ese? Por que ese título? Un camiño que non ten que non proxectamos un final, é dicir, que eso non vai seguir abríndose camiños. É dicir, a xente que ven aquí e volve, e logo xeración tras xeración se vai transmitindo, pois que lle siga querendo isto e que siga vindo. A poesía de Santiso non está escrita en sonetos nin con versos en decasílabos. A súa poesía nace do manancial popular e por iso dixémoslle, o xeito tradicional, trovador. O trovador de Trasellas canta a vida co seu acordeón como os cegos cantaban os seus romances. Por iso, hoxe Anxo fixo do seu lazarillo, trenzando a vida cos fíos da memoria. Nos convidámolos a que a vindeira semana trencen con nós máis vidas, e aquí, no fío do retrato.